Ola amigos, unha das preguntas máis repetidas dende a orixe da humanidade é esa que di que foi antes, o ovo ou a galiña? A min faiseme moita pregunta, pero teño outra. Como se pon isto? Dentro do cazo o ovo por riba do cazo? Bueno, pois a resposta lóxica é que os ovos van debaixo, en riba, e o que é máis importante, tamén dentro. Hoxe imos a facer un orixinal salvamanteis. Mirade, aproveitando unhas cascas de ovo e con unha taboleiro montaremos o salvamanteis. Isto é o que necesitamos: broca, tabuleiro e cascas de ovos, pero ímolo ver con máis detenimiento. Pois ben, estes son os materiais que vamos a necesitar para facer o salvamanteis. Primeiro, ieso, látex, ovos, cascas de ovos, un tabuleiro de 16 mm de 20 por 20, podemos usar un contrachapado como neste caso, ou un DM. Un papel de 20 por 20 para facer a plantilla de distribución, unha caixiña de cartón que teñamos por aí dun tamaño dun ovo, que nos vai a servir para marcar a altura, unha lixa de gran 120, un pincel, adhesivo de poliuretano a 2 componentes, eu teño aquí en tamaño da kilo, pero hainos en tubiños, ese adhesivo que ven en 2 componentes, un tubiño de componente A e outro de componente B, hai varias marcas, un cartucho de silicona que vaciaremos e limpiaremos para poder rellenar con xeso e verniz en spray. Imos agora a ver que ferramentas nos fan falta. Estas son as ferramentas que imos a necesitar. Primeiro, un soporte para un trado, un soporte de columna. Por suposto, o trado. Unha broca de pala ou de corona, pero de 40 mm. Mellor que sea de pala ou das de 3 puntas que se usan para vaciar bisagras, pero que sea de 40 mm de diámetro. Unha pistola para silicona, unhas tesoiras, un compás, tamén imos necesitar un punzón, unhas prensillas e unha serra caladora. Imos alá ca tarefa. Ben, o primeiro que imos a facer é a plantilla de distribución deste salvamanteis.
Entonces, no papel que teñamos de 20 por 20, vamos a trazar primeiro o perfil, o perímetro triangular. Para eso vamos a marcar 4 centímetros e medio, en cada beira. Vamos a hallar o centro, a outro xeito. Como era de 20, veñen a ser 10. Aquí abaixo vamos a dar 2 centímetros. E agora, de punto a punto, bueno, este sería o perímetro. Isto non valdría, e recortaremos despois. Agora vamos a facer o que é a distribución dos ovos. Entonces, a primeira fila vai a levar 4 ovos, a segunda 3 ovos, a terceira 2 ovos e a última 1 ovo. A primeira vamos a colocar trazando 3,2 milímetros, 32 milímetros, e sobre desa línea teremos a primeira fila de ovos. A segunda, vamos a dar 7,5. Outro 7,5 deste lado. Aí sería a segunda fila de 3 ovos. A terceira iríanos a 12, ou que sería o mismo, a 8 do fondo, é dicir, 12 por arriba ou 8 desde o fondo. Aquí iría unha terceira línea de ovos constituída por 2, conformada por 2 ovos. E logo, a 3,5 do fondo iría a última fila, que está conformada por un só ovo. Ben, ahora vamos a marcar a separación lateral. A separación lateral vamos a dar 2,5. Outro 2,5 deste lado. E xa teríamos todas as filas, menos esta de arriba, que como vai recto, temos que marcar os 2,5 desde aquí. O sea, a línea das de abaixo viría a dar acá, pero como aquí temos esta parte recta, iría aí. Bueno, o seguinte sería poñer o compás a 2 centímetros, posto que a broca ten 4. E a partir de aí vamos trazando todas as filas. Aquí sería poñer un no centro e aquí 2. Isto, que xa o teño feito xa noutra plantilla para aforrarnos tempo, significaría que teríamos absolutamente todos os puntos onde
iría a broca, e isto trasladaríamolo á táboa que nos sirve de base aos salvamanteis. Entonces, ponendo de arriba, marcaríamos o contorno e ca axuda dun punzón os centros donde irán os buracos. Ben, ese sería a distribución. Só nos queda preparar o trado ben. Ahora vamos a fixar o trado ao banco. Ahora imos a comprobar a profundidade. Moi ben, unha vez furado, pois vamos a cortalo. Vamos a desmontar o trado e o soporte. Ben, pois agora que armados ca caladora e cunha serra de dente fino, vamos a cortar o que é o perímetro. Vamos a sacala un pouquiño máis para que nos libre ben a serra. Ben, xa teríamos a táboa preparada. Agora simplemente pasamos un pouquinho de lixa para eliminar as rebadas e as fibras. Paso seguinte, un pouquinho de verniz. E mientras seco o barniz, pois preparamos o que son as cascas dos ovos.
Isto deixámoslo aquí a un lado. E vamos a preparar os ovos. Primeiro, imos a necesitar, pois, podemos aproveitar pois, uns ovos que teñamos na casa. Según vayamos, o ideal é que según vayamos usándoos, pois os vayamos partindo para que nos queden útiles para este consello. Como é? Pois, abríndose unha cabeza sin partilos moito. Vamos a facer un exemplo práctico, por exemplo. Trataríase do seguinte: cando abrades, abrídelo polo lugar máis, de menos calibre, pola cabeza de menos calibre, e vaciaríamos así, deixando prácticamente a casca inteira. De acordo? Isto deixaríamolo boca abaixo, secando al menos 24 horas, pasadas as cuales, pois, sacaríamos, como vamos a facer con estas, a membrana ou telilla, que se chama en galego, ou tenilla, chamamos. Isto podemos ir xuntando, pois un día faz unha tortilla, pois aproveitas uns cuantos, outro día, en fin. Esta sería a forma correcta de aproveitar os huevos. Aquí teño tres que vamos a preparar no seguinte paso. O seguinte paso, como vos decía, é coller ca mesma tesoira e eliminar a cámara de aire que teñen os ovos nas cabezas. Eliminar esa trilla, para o cual necesitamos por mínimo 24 horas, mellor que sean 48 ou incluso 72 horas, que é máis fácil de sacar, para que cando rellenemos os ovos non nos quede unha burbulla de aire que nos merme a resistencia do ovo. O seguinte paso é cortalos máis ou menos todo da mesma altura. Para iso usamos esta caixiña que topei por aí, que nos sirve pois, para marcalos. Asentámoslo ben, coutámoslo con cuidadiño e, según o borde que nos marca a caixiña, pois ese sería por onde teríamos que cortar o ovo. Sempre con moito cuidado. Eso sí, debedes sempre de preparar pois máis ovos ao principio. Como vedes, leva 10. Nós vamos a preparar máis, o sea, preparade sempre máis, como 5 ou 6 máis, porque rompen bastantes no proceso. Se non tedes unha caixa dese diámetro, o ideal son ovos de tamaño mediano, que se chaman de 35 grados, de 35 a 63 gramos. Se os usades máis grandes, os tedes máis grandes, pois teredes que usar unha broca máis ancha. En este caso, xa digo, usamos, xa como lembraredes no principio, pois, entre os apeiros, entre as ferramentas, pois, usamos unha broca de pala para furar iso de 4 centímetros. Ben, teríamos xa o seguinte paso, que é perfilada á altura do ovo. Como se corta isto? Pois moi fácil. Unha simple tesoira. Ca puntiña de tesoira e con moito cuidadiño. Vamos cortando pola raya. Aí teríamos un. Seguinte paso é preparar o relleno dos ovos, que en este caso vamos a facer de xeso. Un pouquiño de auga, un recipiente para facelo, a pistola da silicona e o cartucho de silicona vacío que vamos a usar para enchelo co yeso.
é poder inyectalo dentro dos huevos ca pistola e ca cánula. Así non nos quedarán burbullas, que feito a mão, pois sempre nos quedarían, non? O que tedes que ter cuidado aquí é a cantidad de xeso. Non fagades moita, nin moi pouca. O sea, que vos dé tempo a rellenar os ovos. Non debe estar moi duro tampouco o xeso, pero se é excesiva, endurecerásevos antes de podelo gastar todo, de inyectalo todo. En canto este homoxeneamente amasado, pois procedemos a rellenar con el o cartucho. Isto hai sitios que, sobre todo morteiros, que xa veñen preparados e envasados en cartuchos. O xeso tamén hai algún sitio onde algunha marca que o fai. De todas maneiras, como o que tratamos é de non gastar, sobre todo agora nestes tempos de penurias económicas, pois calquer cartucho que teñades na casa de silicona que non se use, limpiádelo ben, sacadeslle o fondo e non é nada complicado. Para traballar máis cómodos, o que vamos a facer é usar unha aguadera e instalamos aí as cascas dos ovos, así non temos que sostela ca man. Golpeámoslo un pouquiño para que se rellene ben. Bien, agora vou facer máis eso e acabo de rellenar todos os ovos. Eso sí, o que decía antes, non me lembrarei de repetilo, non me cansarei de repetilo, faced sempre de máis. Despois deixaremos secar 72 horas para que elimine toda a auga. Mientras secan e preparo os ovos, vamos a ver un consello da semana, parecevos? Pois vamos a verlo. Se queres que os teus vidros queden limpos como se non houvesen, se non existisen, pois podemos facer un limpiador caseiro a base de auga, amoníaco e alcohol. Metémolo nun pulverizador e pulverizámolo. A proporción é 2 partes de auga, unha de alcohol, alcohol de queimar, e outra de amoníaco. Moi ben. Unha vez temos feito a mezcla,
achitámola. Pulverizámola e usando papel de periódico limpiamos o cristal hasta que desaparezca, non o cristal, a suciedade. Veña, ata logo. Bueno, pois xa nos secaron os ovos, tuvémolos 72 horas a secar, e agora o que temos a facer é recortar o sobrante, o xeso sobrante, pois usando unha espátula que teño o borde bastante afiado ou ben un formón. Seguinte paso. O seguinte paso consiste en darlle unha capa de látex ao ovo para que resistan as erosións. Eu estes xa os teño preparados, como vedes, fixadvos como brilla, esa é a consecuencia do látex, pero para que vexades o proceso, voulle dar a este tamén. Aquí necesitaremos un pouquiño de látex e un pouquiño de agua, normalmente a partes iguales. Remexémolo para que se mezcle. Bueno, ahora simplemente, unha vez que está ben mesturado, pois aplicamos unha mão, que podemos, recomendamos que teñades unha tabla cerca donde poidades, pois, por exemplo, como esta, donde poidades depositalos en vertical para que o látex se corra hacia baixo e non deixe marcas. Ben, isto sería deixalo secar un par de horas e darlle outra man. Entón, teríamos xa listos para o seguinte paso, que é o pegado. Como se vos lembrades, como do principio, cando fixemos o detalle dos materiais, citamos un adhesivo de resina de epoxi de 2 componentes. Normalmente, xa suelen vir en 2 componentes, para que teñan máis resistencia. Os máis conocidos son eses que veñen en tubitos e que facían a publicidade con un elefante. Pero, bueno, hai moitas marcas no mercado, e casi todas son boas. Neste caso, eu vou usar unha que veñen en botas grandes para uso industrial, tamaño familiar. Estes se fan de un componente, unha parte, e do outro componente a mitade. Suelen ir a un 50%. Cuestión de mesturalos ben. Vamos a facer cantidade para que nos collan, para que nos chegue para todos. E agora a parte máis importante, que é o mezclado dos 2 componentes. Botaríamos nas casillas, nos buratos onde van colocados os ovos.
eliminamos os restos. Muy ben, e agora procedemos a pegar os ovos. Bien, aí estarían preparados xa. O único que nos queda é comprobar o alineamiento dos ovos. Eso podemos facer pois con calquer superficie plana. E o ovo que este un pouquiño baixo sería cuestión de levantalo rellenando pois cun cartón. Neste caso vamos a usar uns anequiños de lixa, porque obviamente os ovos non son todos do mesmo tamaño, inda que teñan un peso aproximado e calibrado, non son todos exactos. Entonces necesitamos nivelalos. Necesita todavía máis. Ahora, o seguinte paso é deixalo secar e darlle outra mao de verniz. Nos imos a iso, o secao, polo menos 24 horas. Pois ben, amigos, os tempos non están para tirar as cáscaras dos ovos nin de nada. Agora, iso sí, os ovos están boísimos. Anda, dame un anaco de pan. Bueno, non sei se me sobra pan ou me faltan ovos. En fin, vounos a buscar. Ata a semana que ven.